Mañá galego Pasado historia. e esquecémonos de matemáticas. E o traballo de economía non decides nada. Non teredes pensado en dosarme todo a min como as outras veces, non? Non é que o fagas todo ti, pero sexamos claras. A ver, nós sabemos que ti vas a probar e que non precisas estar estudiando toda a tarde. Pois iso, que ti tes que dedicar moito menos tempo do que dedicaríamos nós para obter o mesmo resultado. Sí, os traballos en grupo xa nos teñen un pouco fartos os alumnos, que se traballar na colaboración, que se enriquecernos dos demais, pero sexamos máis superficiais, ao fin e ao cabo é a sociedade na que vivimos, para que enganarnos? Cando nos aproveitamos dunha persoa para facer o traballo, empregamos argumentos referidos a conceptos económicos como vantaxe absoluta sen decatarnos. Unha persoa ten vantaxe absoluta sobre outra cando é capaz de, empregando menos ou os mesmos recursos, obter mellores ou os mesmos resultados que outras persoas. Sempre haberá alguén que remate máis rápido, que xa se pasase toda a tarde anterior estudando. E claro, que pasa entón? A tentación é deixar que esa persoa faga máis parte do traballo, creando así unha desigualdade. Así que sí, os traballos en grupo son unha representación a pequena escala da economía, onde sempre haberá alguén que busque aproveitarse de cuestións como, por exemplo, a vantaxe absoluta.